Hola. Bueno, moitas grazas, alcalde, grazas por contar conmigo para este pregón que, como Valdeorrés, a rúa, sabedes que é unha denominación de orixe tamén vitivinícola, que colleu a ixada algunha vez, non para gabear as viñas, pero polo menos para quitar algunha erva, que deu sulfato tamén, que axudou a botar azufre nas viñas nesta época na que a humidade importante pode prexudicar aos viñedos, que tamén tirou diante de un macho e un cabalo cando había que arar, e que, por suposto, participou en vendimas collendo aqueles cestos que pesaban máis de 40 kilos, e como aficionado ao bo viño, para min é unha honra e unha enorme satisfacción persoal estar hoxe aquí en Vedra como pregoeiro dunha das festas máis emblemáticas e queridas desta terra, a festa de exaltación do viño da ulla. Hoxe non só celebramos un produto que nos dá a nosa terra, celebramos historia, identidade, tradición e encontro. Celebramos a nosa relación coa terra, cos nosos viñedos e co noso río Ulla, que acompaña a cada paso desta cultura vitivinícola que nos define e que nos enche de orgullo. O viño en Vedra é moito máis que unha bebida, é un símbolo de comunidade, de celebración e de convivencia. Está presente nas mesas familiares, nas romarías, nas festas patronais e nas xuntanzas do traballo no campo. Cada botella reflicte un esforzo colectivo e un saber facer transmitido de xeración en xeración. É un produto da terra, sí, pero tamén un lazo social que une persoas, veciños e visitantes, creando memoria, fortalecendo a identidade desta comarca. A historia do cultivo da vida no Val do Ulla é longa e fascinante. A súa orixe remóntase probablemente á época da romanización da Galaecia, cando os romanos introduciron técnicas sistemáticas para aproveitar estas terras fértiles e o clima atlántico con influencia continental ideal para a maduración da uva. Foron eles que ensentaron as bases dunha tradición que perduraría séculos e séculos. Durante a Idade Media, os mosteiros e as institucións religiosas consolidaron este cultivo, promovendo a viticultura tanto para o consumo litúrxico como para o doméstico. Os pazos e as explotacións agrarias locais tamén desenvolveron un papel fundamental, garantindo a continuidade e expansión dos viñedos. Cada racimo recollido non só era un pequeno tesouro, senón un vínculo coa terra e coa comunidade. Xa na Idade Moderna, a viticultura mantívose como actividade habitual, combinando o autoconsumo con pequenas vendas locais. Esta práctica consolidouse e consolidou unha economía doméstica que surdiu alrededor do viño, creando hábitos e tradicións que chegan ata hoxe. É por iso que Vedra ten unha das tradicións vitivinícolas máis arraigadas de Galicia, con viños que son un reflexo da súa historia, da súa cultura e do cuidado da xente que traballa a terra. Vedra ocupa, por tanto, un lugar destacado na tradición vitivinícola de Galicia. O viño da Ribeira do Ulla non só ten un grande valor económico, senón tamén cultural e identitario, sendo un elemento central da historia e da paisaxe local. Cada botella que se produce nesta comarca conta unha historia de cuidado, dedicación e orgullo que reflicte a identidade do territorio e o traballo das persoas que día a día manteñen viva esta tradición. A vendima e o consumo de viño sempre estiveron ligados ao encontro e á celebración. Tras a colleita era habitual reunirse nas casas ou nas adegas para compartir experiencias e fortalecer lazos familiares
e comunitarios. Esa tradición pervive hoxe nas festas populares, onde o viño ocupa un papel central acompañado de gastronomía, música e actividades para todos os públicos que manteñen viva a esencia dunha cultura que celebra a vida e a terra. E ningún exemplo ilustra mellor esta tradición que a festa de exaltación do viño da Ulla, que chega este ano a súa 44 edición. Dende 1980 esta festa consolidouse como unha cita imprescindible no calendario e no gastronómico de Galicia, dedicada á promoción dos viños da denominación de orixe Rías Baixas, concretamente da subzona Ribeira do Ulla. Aquí celebramos e compartimos un viño de enorme calidade, fresco, aromático e equilibrado, resultado da combinación entre tradición e innovación nas condicións únicas da contorna e do cuidado esmerado das persoas que coidan os viñedos. E vos, mellor que ninguén, sabedes cal é o segredo. O viño da Ribeira do Ulla debe gran parte do seu carácter ás condicións naturais do territorio. Un clima de contraste térmico que permite a maduración lenta e equilibrada da uva. Pero tamén eses solos graníticos e aluviais que aportan mineralidade e complexidade e, sobre todo, ao traballo das familias, que manteñen viva a tradición e garanten a calidade de cada vocero. Este viño non só representa a identidade de Vedra, sino tamén o orgullo de Galicia, por un produto que cada vez se coñece máis aló das nosas fronteiras. Mais Vedra non é só viño, é tamén enoturismo, un atractivo que cada ano atrae a visitantes de Galicia, do resto de España e do mundo, interesados en descubrir a nosa cultura, a nosa historia e a nosa gastronomía. O enoturismo é moito máis que unha actividade económica, é un xeito de poner en valor a paisaxe, o patrimonio e as persoas, xerando oportunidades para as adegas, para os pequenos negocios locais e para toda a comunidade. Cada visitante que percorre os viñedos, degusta un albariño da terra de Ulla ou camiña polos xardíns históricos do Pazo de Santa Cruz de Ribadulla, está a contribuir ao desenvolvemento económico e cultural da comarca, creando riqueza e reforzando a identidade de Vedra como destino turístico de calidad. O programa desta edición reflicte esa diversidade e riqueza. Cata concurso oficial de albariños, mostra de degustación de viños como Armonía, viños e tapas, rutas polos viñedos, música en directo, concertos, sesións de verbena e actividades pensadas para todos os públicos. Participan alrededor de 13 adegas e por ansia venda miles de botellas. Como novidade, inclúese un túnel do viño para degustación especializada que permitirá vivir de xerto intenso esta experiencia sensorial e única. A fiesta combina, pois, tradición, gastronomía e música nun ambiente festivo no que non faltan produtos típicos, actuacións e actividades populares. Pero, ademais de todo isto, Vedra tamén é patrimonio e historia. Espazos como San Miguel de Sarandón, onde nos atopamos, e Santa Cruz de Ribadulla, o seu pazo, xardíns históricos e outras contornas mostran a riqueza cultural do concello. A igrexa parroquial de San Miguel conserva a tipoloxía da arquitectura religiosa galega, mentres que alrededor do núcleo parroquial se manteñen cruceiros, espazos de encontro veciñal e adegas que reflicten a tradición económica e cultural do territorio. Santa Cruz de Ribadulla destaca polo seu pazo do século XVI, o seu conxunto de xardíns históricos, avenidas de camelias, magnolios e buxos que forman parte da Ruta da Camelia, un atractivo paisaxístico de Galicia do que nos sentimos especialmente orgullosos. Estes xardíns e espazos proxectan a beleza do concello ao mundo, convidando a vivir experiencias que combinan natureza, historia e cultura. Vedra tamén deu ao mundo persoas vencelladas con estas terras que marcaron a historia de Galicia. Domingo Fontán, pioneiro da cartografía moderna galega, que coas súas medicións precisas e
e co seu traballo rigoroso fixo posible coñecer Galicia como nunca antes se fixera. Manuel García Barros, coñecido como Quenqueirades, autor que retratou con sensibilidade e humor o rural galego, defendendo a nosa lingua e costumes para manter viva a memoria de Galicia, desa Galicia do interior. E tamén a familia dos marqueses de Santa Cruz de Ribadulla, vinculada á historia nobiliaria, que deixou un legado cultural e patrimonial con edificios, xardíns e historias que se conservan hasta hoxe. Por todo isto, a festa de exaltación do viño da Ulla non é só unha celebración de produto, é unha celebración de persoas, de esforzo, de historia e de futuro. Cada ano, a festa mostra como o viño e o turismo contribúen ao desenvolvemento económico local, xerando oportunidades para as adegas, para os restaurantes, para os pequenos negocios e para toda a comunidade. Cada botella vendida, cada visitante que percorre os camiños do Ulla co sorriso compartido nas verbenas e nos concertos é unha aposta polo futuro de Vedra e do seu patrimonio vitivinícola. Mais Vedra tamén é paisaxe e natureza. O río Ulla, os vales fértiles, os viñedos, os sendeiros e camiños rurais conforman un escenario único que permite gozar da vida ao aire libre. Sendeirismo, cicloturismo, paseos contemplativos e experiencias en contacto coa terra. Todo isto completa a experiencia de turismo e fai que cada visita sexa unha inmersión na identidade do territorio. E como non falar da gastronomía que acompaña o viño, pratos típicos galegos, tapas armonizadas con albariños, produtos locais e receitas transmitidas de xeración en xeración son a combinación perfecta para unha celebración que exixe todos os sentidos. A armonía entre viño, comida e paisaxe crea unha experiencia inesquecible que combina tradición, innovación e emoción. Finalmente, quero ter unhas palabras especiais para a xente de Vedra que acolle, que comparte generosamente e que fai sentir a quen nos visita como na súa propia casa. Esa calidez e autenticidade é o mellor viño que Vedra ofrece a Galicia e ao mundo. Un viño feito de persoas, historia, tradición e futuro. Sodes vós, veciños e veciñas de Vedra, os que dades vida á festa, a que garantides a tradición vitivinícola, os que facedes que esta tradición se manteña viva e que se transmita a identidade de Vedra de xeración en xeración. Hoxe, nesta cita, celebramos todo isto. O viño, a tradición, o patrimonio, a paisaxe, o enoturismo e, sobre todo, a xente de Vedra. Brindemos polo viño da Ribeira do Ulla, polo traballo dos nosos viticultores, polo desenvolvemento económico local e pola riqueza cultural desta comarca que nos enche de orgullo. Levantemos as copas e brindemos polo que fomos, polo que somos ou polo que seguirá a medrar. Unha terra que combina historia, sabor e paisaxe. Unha tradición vitivinícola que nos une e que segue viva en cada cata, en cada sorriso e en cada paso polos camiños do Ulla. Moitas grazas e agardo que estedes a gozar unha moi boa festa de exaltación do viño da Ulla e que gocedes moito da panorama estatal. Moitas grazas.